E, bueno, teño que daros as gracias en nome do Concello de Cervo por estar hoxe aquí, gracias a Pablo, que está facendo moito por todo o Concello, por San Ciprián, por a cultura, por todo, que sabe que aquí ten un local, Casa do Mar, a súa disposición, todo tanto faga, xa sabes que será ben recibido. E nada, que vos guste todo isto, xa vengo xe a mediodía, xa me gustou moito, moi ben. E nada, deixo, porque eu xa digo, eu viña solo, disculpar a Alfonso, que non podía vir. Así que benvidos e a pasalo ben. Vale? Gracias a todos. Bueno, es decir, ¿no? A Pilar sobre todo, que es muy amiga mía hace mucho tiempo, y que tema los asuntos sociales, que son muy importantes. Es decir que hoxe temos aquí dos cousas importantes. Unha delas que comenzamos unha actividade que vai durar toda a semana, por lo tanto, entre os últimos días do mes de xulio e os primeiros días do mes de agosto, que hai además hai unha cousa tamén moi interesante que é a Mariña vista dende o ceo, e é por unha historia que algún día contaremos e a escribiremos en Vicente Maseu, que é a historia de un conto de un buzo que conoce, vai a unha praia e ali está o Lantarón, que sabes que é o rei do Cantábrico, pero que ten unha filla, que é unha serea. Entón resulta que este home, Humberto, saluda a Lantarón, conoce a serea e queda transformado en un albatros. Por eso temos un albatros que vai volando por toda a Mariña desde o faro de Isla Pancha hasta o faro de Ortega, evidentemente pasando por a nosa capital, a nosa provincia, Mondoñedo. Por tanto, moitas gracias, Humberto, por a túa colaboración e por estas maravillosas fotos, que espero que señan o comenzo de, como la película de Casablanca, non? Unha gran amistade e dun gran traballo. E logo, hoxe, a primeira actividade que vamos ter é moi importante porque ten moito que ver con el origen do noso povo, do povo de Kiko e de súa familia, de Álvaro, de todos nós, que é ese castro da Atalaya, non? Ese castro que gracias a xente como Manuel Miranda, xente que se non fora con eles, probablemente parte do noso patrimonio hubiera ido ao canallo, ou a tacho, que diríamos máis. Por lo tanto, hoxe vamos a ter aquí a posibilidade non solamente de ver, de contar como está a cousa na illa da Atalaya, sino tamén a posibilidade logo de facer preguntas, porque eles son os activistas que non solamente están defendendo o noso castro, sino que están defendendo unha parte moi importante do patrimonio oculto hasta ahora, e incluso despreciado por algúns. Hai que decir, como diría el caballero Toñito Abella Machote de Celeiro, que hai moitos malandrines e truanes que están contra a diosa cultura. Manuel Miranda, ten usted a palabra. Bueno, gracias a Pablo Mosquera, aos aventados, por invitarnos a vir a falar hoxe aquí. Bueno, eu creo que é necesario que a mí non se me conoce moito, e o que se me conóceseme como defensor do patrimonio e tal, e sempre me gusta, cando falo ante xente, aclarar antes de nada que eu non son arqueólogo, non son historiador, en realidade eu non teño ni idea de historia, ni de arqueoloxía e tal, pero eu son unha persoa que xunto a moitos amigos de Mariña Patrimonio nos gusta o patrimonio e a arqueoloxía, somos uns apasionados deste tema, pero simplemente uns aficionados. Bueno, vim falar a San Cibrao, que eu non son daqui, non son daqui, son de Lugo, vim falar do seu castro e da súa historia, sin ser historiador, nin nada, con llegar algo de atrevimento. Pero bueno, eu, a pesar de que non son de San Cibrao, teño relación desde pequeno con este povo. Eu son de Lugo, a miña familia... Perdón, hablo un poquito máis alto. Sí, a ver si... Somos mucho jubilados. Habla un poquito. Sí, bueno, se non tamén hai un poquito máis alto.
A miña familia, eu son de Lugo, a miña familia en Lugo tiña unha agencia de viajes, a primeira agencia de viaxes que hubo na provincia de Lugo era o meu abuelo, o meu pai, o meu tío, que estiveron moitos anos traballando e movendo xente. E unha das cousas que se facían daquela as agencias de viaxe era nos Braos vir ás playas. E eu desde moi pequeniño viña nos Braos, viña un fin de semana a San Cibrao e un fin de semana íbamos a San Miguel do Rinate porque organizaban excursiones desde Lugo para ter xente á playa. E esa é a relación que teño eu con este pobo desde moi pequeniño. Esta foto que tedes aquí, non sei se reconocedes, é o castelo este mariño, a fábrica de Salazón, que hai aí diante, daquela estaba algo máis inteiro que agora. E, bueno, esta é parte dunha desas excursiones que viñan no fin de semana, aí está o meu pai, está o meu irmão, eu non estou, pero, bueno, é unha das fotos familiares que temos na casa relacionadas con San Cibrao. Dicíamos que, bueno, a miña familia tiña unha... Bueno, isto parece un principio unha visión de fotos familiares, pero que, bueno, as poño porque ao final van ter unha relación con o que vamos a falar. Esta era a primeira agencia de viajes que tuvo o meu abuelo, Viajes Miranda. O meu abuelo, con esta agencia de viajes, cando en Galicia se iba a poñer o aeropuerto central o aeropuerto de Galicia, que Iberia tiña interés que se puxera en Rozas, non na Bacolla, en Rozas, e o meu abuelo estuvo negociando con Iberia, incluso deu conseguido que en unhos anos houbera vuelos directos desde Rozas a Madrid, hasta un dos carteles que anunciaba, aí estaba o abuelo, José Miranda. Hai moi pouca xente que sepa que teña o dato este de que desde Lugo, desde Rozas, subo vuelos directos a Madrid. Isto durou só pouco tempo, porque as autoridades de Lugo non lles pareceu que isto da aviación e tal pudera ter futuro. Non apostaron pola aviación. Pasaron absolutamente de todo o tema que tiña relación con Rozas e co aeropuerto este. Os de Santiago foron máis espabilados, porque o aeropuerto que iba de Iberia tiña interés e querían poñelo en Rozas, porque Rozas ten unhas condiciones moito millores que tiña o aeropuerto de Santiago. Ao final foise con Santiago porque en Lugo, no Concello de Lugo, na provincia de Lugo, hubo un desprecio total hacia o aeropuerto de Rozas e esta cousa dos aviones que non tiña futuro. Esta é unha das fotos, teño un montoncísimo de fotos dos aviones estos que aterrizaban en Rozas, este un, que se llama 49. E, bueno, a miña familia movía moita xente, moito turista. Era un turismo de élite, sobre todo certo turismo. O das playas era xa máis popular, pero o de Santiago, o de Europa era xa máis de élite. Quen iba a iso era a burguesía. E se viaxaba sobre todo por cuestiones religiosas. Aquí nesta foto, se olhamos, ves que hai moito cura ao medio, está cheo de curas. Moitas fotos religiosas. Pero tamén estes viaxes que facía, meu pai, que iría por toda Europa, eran unos viaxes que a parte da religión iban ver patrimonio. Todas, a maior parte son fotos de patrimonio. Bueno, meu pai está ali. Isto ao final vai ter relación con o poño por algo. Ahora empezo co tema arqueológico da Marina. Na zona norte da provincia de Lugo, según a Xunta, hai uns 500 xacementos arqueolóxicos, que son máis ou menos estos que se ven aquí. Centrándonos xa no Concello de Cerro, aquí hai restos arqueolóxicos de todas as épocas. Este é un bifaz recollido en Río Cobo, nun base do Río Cobo. Este é un bifaz que ten 500.000 anos. Ao
os primeiros homes homínidos que hai presencia en Europa, que son os que fabricaron estos, tamén os temos aquí. Os expertos din que este bifaz pode ter sobre 500.000 anos, o sea que a historia en cerdo en San Cipriano é de moi longo. San Cipriano é un asentamento, hai vamos a ver, aparecen moitísimos restos do paleolítico desa época, de 500.000 anos. E ademais, as condicións que ten do embalse, que cando baixa, para non haber vegetación, vise moitísimas pedras, é impresionante o que hai aí. E unha cousa que pode pasar desapercibida para moita xente, por exemplo, esta pedra, ese que se ve aí, é un núcleo, e estas cousas normalmente nin se recollen, nin se ven, e é unha das cousas que teñen interés en Río Cobre. Esta pedra, ves que faltan dos bocados, ese é un núcleo de onde sacaban as lascas, como a que vimos anteriormente, están sacadas de aí. Porque é un bifaz, que é moi bonito tal, sí que se recollen moito, e hai non sei moitos museos. Estas outras piezas, que en Río Cobre hai bastantes, pasan máis desapercibida e tamén demostran que non é que trasladasen as pedras feitas do outro lado, sino que as fabricaban aí, que estaban máis ou menos asentados nesta zona. Este é outro utilístico moito máis moderno, e este xa é moitísimo máis moderno. Se outro tiña 500.000 anos, isto pode ter 50.000. Isto é de Neandertal, é unha punta de Vallois ou algo parecido, que non sei como se dice exactamente en francés. Esta é de Neandertal. Según os arqueólogos, nós en Mariña Patrimonio temos moito contacto con moitos arqueólogos que nos informan, que nos din, que nos enseñamos desas cousas. E esta pedra podía ser a primeira demostración da presencia de neandertales na zona norte da provincia de Lugo. Non hai en toda a provincia de Lugo ninguna outra mostra de neandertal a non ser esta pedra. No sur sí, na Cova de Eirós hai útiles, pero na zona para arriba, na Mariña, non. Este sería o primeiro. Sobre estes útiles paleolíticos hai xa varios estudios feitos, documentados. Estos son todos de cerdo, son útiles que se atoparon en cerdo, un estudio que fixo o Museo de Milán. Nos, fai uns meses, fixemos unha exposición con todos os útiles que fomos recollendo tanto en Río Cobre, pero tamén en toda a Mariña, no Concello de Cerro, e unha das cousas que fixemos foi cos nenos do instituto e do colexio, enseñarles, incluso enseñarles, e tiveron a oportunidade de practicar eles como se tallaban os útiles estes do paleolítico. Esta é a foto da exposición. Este é outro útil paleolítico que atopado aquí na playa, o sea, xa en San Cibrao, ao lado da Atalaya. Este tamén pode ter hasta 500.000 anos, o sea, que xa na Atalaya, os primeiros restos arqueolóxicos máis antigos que se atoparon sería este chopper, que pode ter hasta 500.000 anos. Xa avanzando máis, deixando o paleolítico, xa nos vamos moito máis cerca ao megalitismo, que con eso fai uns 5.000 anos. As mamas en cervo non hai ninguna mama catalogada, non se conoce ninguna. Hai alguna, ten que haber, non se localizaron, e por exemplo este ten todas as pintas de ser unha mama, esta sería a tapa, esa tapa do dolmen. Pero bueno, nos temos un problema bastante bueno co Servizo de Patrimonio de Lugo, que unha serie de historias que non veñen ao lado cuento, para caso, pois hai unha especie de guerra, e todo que nos decimos que son xacementos, se le din que non, e en este caso non podemos asegurar de todo que é unha mama, independente das pintas, porque arqueólogos que consultamos, unos din que sí, e outros non o teñen tan seguro. Pero bueno, algún día van aparecer as mamas. Esta pode ser unha delas, pero sin poder asegurarlo. Da mesma época, máis ou menos, a idade do bronce, outro xacemento arqueolóxico que temos en Cervo, importantísimo, son o que chaman as estructuras circulares. Non sei se aquí vedes que hai un círculo e aquí outro. Tenedes oído falar da roda de Barreiros, supostamente un gens, os Tongens, que vimos de Barreiros, que é o único
genes desto, o esponges galego, que sería o único que hai na Europa continental. Bueno, pois en Cervo hai 3. Evidentemente o de Barreiros non é único, seguramente en toda Galicia hai centos deles. O de Barreiros é o primeiro que escavar, pero non é o único, e en Cervo hai 3. Estos estaban moi ben conservados hasta que non meteron eucaliptus, pero ainda así se conservan ben. Isto é moi importante porque, a pesar de que en Galicia se sabe que hai varios centros deles, non hai ningún que haxa 2 pegados. E estes xactamentos ecolóxicos son importantísimos e están moi pouco estudiados, non se sabe casi nada deles. Bueno, esta é outra... Estos son imaxes LIDAR, estas imaxes, isto está todo plantado de eucaliptus, non se ve nada, e as imaxes LIDAR o que fan é borrar a vegetación. E hai varios sistemas, e por eso se as diferencias de colores. Outros restos arqueolóxicos importantes que temos na Mariña, e que temos en Cervo, e que se descubriron, os primeiros que se descubriron, os descubriron Mariña Patrimonio, que son moi recentes, son petrolíferos. Os petrolíferos se pensaba que non sabía, que era cuestión solo de Pontevedra, e, bueno, cada vez se demostra que están en todos os lados, no sur da provincia de Lugo tamén están aparecendo moitísimos, e tamén na Mariña. A maioría dos que hai na Mariña, que casi todos os atopou Mariña Patrimonio, por certo, son simplemente cazoletas, son unha pedra que ten unha serie de furadiños, de cazoletas. Hai cazoletas desas naturales, pero, bueno, cando teñen alineacións e unhas determinadas maneiras, sábese que son artificiais, que é un petrolífero. Este está en... como se chama? En Vilastrofe, San Román de Vilastrofe, este é o polideportivo. Este é interesante, pero este é só unha pedra con cazoletas. Este outro que se ve aquí, este está no vaso de Riocón, aquí hai uns cuadrados. E estos todos están reconocidos como petrolíferos. O máis interesante, que xa son círculos concéntricos, está en Boeta, ao lado do Castro de Boeta, e é o único da zona norte da provincia de Lugo, é o único con círculos concéntricos. É moi interesante. Este xa se parece moito máis aos que aparecen por Pontevedra, iguales que este, e as cazoletas, por exemplo, aparecen tamén nas Illas Británicas, en Escocia, por aí tamén hai petrolíferos deste tipo. Este é outro petrolífero, este non o descubrimos nós, descubrimos unha rapaza de Cervo, e está a 50 metros do concello de Cervo, curiosamente. E é moi interesante. O que teñen os petrolíferos é que son moi difíciles de ver, e as líneas vas a esta hora non, esta é a hora de ir veros, pero vas ao mediodía e non ves nada. E o que se suele facer para sacar as fotos e que se vexan ben é ir de noite, poñer a luz rasante, e, bueno, vedes unha cacoleta, vedes que hai unhas rayas, como facendo un círculo, esta é outra foto de... Pasa que, como hai tanta luz, non se ve con toda a claridade que se debe ver. Nós pedimos ao Patrimonio que cando aparece unha cousa desas, a lei di que se avisa Patrimonio para que os proteja. Nós, isto xa fai máis dun ano ou dous que lle pedimos ao Patrimonio e non sabemos nada porque pasan bastante de nós. Isto é enseñándolle ese petrolífero aos alumnos do Colexio de Cervo. E volvemos a Talaria, como vimos falar da Talaria. Na Talaria tamén hai petrolíferos. Estas cazoletinhas, hai unha cazoleta e despois estas pequeniñas. Estas son moi típicas dos petrolíferos. Estas pequeniñas precisamente e que están alineadas é porque se sabe que son artificiais. Esta pedra que está xusto arriba na Talaria, desgraciadamente utilizábase para facer lume, para facer churrasco, e hai unha parte moi grande da pedra que está queimada e que desapareceron as cazoletas. Pero, esta sí que está reconocida por Patrimonio. Isto ten a protección de ben de interés cultural, que é a máxima protección do patrimonio. Hai outro que podíamos chamar petrolífero, pero que non é exactamente un petrolífero. O petrolífero é porque son líneas feitas sobre unha pedra.
pero que é máis moderno, que isto está en Pedrosa, detrás da nave esta dos congelados xusto detrás, pasando a ponte, hai unha laxe, e hai unha, eso chamase unha montea. Aí había unha canteira antigua, e os arcos, cando tiñan que facer un arco, os canteiros levaban as pedras xa feitas para a obra, e facíanas, se podían as facían na canteira, e moitas veces, por exemplo, nas iglesias, se puderon, por exemplo, hai varias monteas destas, nas iglesias, marcaban o arco, dibuixaban, marcaban, picado, son liñas moi finas, e despois iban facendo a pedra e iban a colocando, para que coincidira ben, para que despois fora levalo ao sitio e encaixaba. Esta é moi curiosa, vedes os congelados, isto é curiosísima porque é dificilísima de ver. Tens que ir na hora exacta de que o sol coincida moi ben, e que se che coincide moi ben, vese perfectamente. Pero, como non collas na hora xusta, non se ve absolutamente nada. De feito, aquí está marcada con tiza porque non salía ben na foto. E isto é o arco que faría. Se alguén conoce un arco por aquí cerca destas características, seguramente estea feito en esa montea. Ese é un petrolífero, porque está marcado sobre a terra, pero bueno, isto xa é unha cosa moderna. E é moi interesante. Outro xacemento arqueolóxico importantísimo, interesantísimo, que temos aquí ao lado, en Cuíña, é un depósito de cerámica de bronce. Isto, en Galicia, conócense moi poucos depósitos de cerámica de bronce, pouquísimos, e na provincia de Lugo non se conoce ningún, só isto. E aquí, isto está en Cuíña, no polígono, onde estaba a pista de pádel, xusto ali, aparecen miles de fragmentos de cerámica de bronce. Nós pedimos ao patrimonio que inventariara tamén pasado olímpicamente isto. Por lo que sabemos, por os arqueólogos que estudian este tema, é auténticamente excepcional. O sea, que aparecen tantos miles de fragmentos nun punto determinado non é nada normal. A zona esa, hai tamén un petrolífero de Cazoletas, unha das pedras, e a elevación parece un castro. Un castro que pode ser un castro moi antigo, da Edade do Bronce, por eso aparecer esta cerámica. Además, está decorada, porque sabe ser moi ben que é da Edade do Bronce. Xacementos arqueolóxicos en Cerro, no Concello, o Porto do Alcor. Isto está, de feito, hai documentación de que fala os límites de Cerro con Xorro, os ponen no Castro Alto. Este caso que está dentro do Alcor, sabedes como está aí dentro. Ainda que ahora a fronteira está máis aquí, originalmente a fronteira estaba nos castros. Os castros, igual que as mamas, os petrolíferos, usábanse de marco, era unha cousa estable que todo o mundo conocía, usábanse de marco, digamos de marco, para trazar a fronteira das parroquias ou dos concellos. Aquí teníamos o Castro Alto, a Atalaya, o de Cuíña, que é onde aparece a cerámica, o Castro de Rueda. Aquí está Damián é un castro, pola forma, que non se ve nada porque está moi urbanizado, pero pola forma vese que é unha elevación e que ten as características do castro, pero pasas por ali e está cheo de moinhos, de rodas de moinhos romanos. Despois está o Castro de Castelo, que se leva inventariado moitos anos, e aquí está o Castro do Pico Pequeno, que tivemos unha batalla moi grande con un patrimonio que non quería incluir no inventario e ao final non lle quedou outro remedio que incluir. E, bueno, aquí hai o Castro do Redondo, ao lado do embalse, aquí hai 3 xuntos, que tamén tampouco está sin catalogar, porque o patrimonio non lle dá gana de... Algún día conseguiremos colocar. Despois está aquí o Castro da Sendra, un castro interesantísimo,
o castro de Vilastrofe, tamén sin catalogar, o castro de Rúa, onde esta iglesia é tamén outro castro, e despois en Rúa hai outra parte de Rúa, que se chama o castro, que ten todas as características dun castro. Todos esos, o único que acaba catalogado foi este da Sembra, e non o catalogan como castro. Son estas cousas raras que se fai desde patrimonio. Bueno, este é unha foto de Humberto, por certo, do castro de Rueta, que é un castro tamén moi impresionante, moi extraño. Os castros normalmente son circulares, este é rectangular. Ten unhas características que o fan moi diferentes aos outros castros. Esta outra foto de Rueta. Estes son os tres castros que hai en Castelo. Este é o castro o castro de O Redondo, chamase o castro do Redondo, que aparece cerámica un montón. Isto é toda cerámica, muiños, que asunta de que non é un castro. Este é o castro do Pico Pequeno, tamén en Castelo, que aí tuvemos unha batalla de anos e ao final conseguimos que concluíran o inventario. Pero, bueno, simplemente vendo esta foto se sabe que é un castro. Nós debemos ter 3 ou 4 informes da Dirección Xeral do Patrimonio asegurando que isto non é un castro. E o din simplemente porque piden maña patrimonio. Como se levan mal con nós e non queren reconocerlo, pois son capaces, como pasou aquí, que medio castro deixaron furar, o sea, por non inventariar, deixaron plantar eucaliptos e curalo, isto que era o castro, e antes de dar o... Aquí, por exemplo, que hai unha foto, aquí ves o parapeto, vai por aquí. Aí está marcado por onde ia o parapeto, este sería o parapeto tamén, ia por aí. Este é o parapeto, iso xa é furado, xa furan as paliadoras, iso sería o parapeto. Esta é a cerámica que aparece cerámica, muiños, aparece todo, e non porque ao final forzamos tanto a máquina que non les quedou outro remedio que incluirlo. E, bueno, entre outras cousas, forzamos a máquina hasta o punto de que isto denunciamos na Fiscalía e penso que por de ahora siguen investigando a ver porque Patrimonio fixo 3 informes dicindo que ese castro non é un castro cando sabían qual era. O sea que aí pasan cosas moi extrañas. Este é o castro da Sembra, que é un castro extrañísimo. É un castro que está en costa, que é increíble pensar que puidan meter algo que aquilo pode ser un castro, porque é costísimo. Cando hai un castro moi costo, os arqueólogos din que é un castro mineiro. Cando eu falaba os arqueólogos, é que hai un castro tan extraño, é moi extraño, con moitísima costa, vai ser un castro mineiro. E depois resulta que en zonas de, sobre todo, de Río, por aí, que hai os castros, hai moitas minas de ouro, hai uns castros que ao foxo son minas de ouro e está construído, o foxo está feito a base con auga, como as médulas que se acababan con auga e que son castro e mina de ouro ao tempo. E nós pensamos que este castro, o Sembra, bueno, que hai moita pendiente, vedes que aquí hai un bocal moi grande, estes son máis de 40 metros de lado a lado, o sea, un foxo de un castro ten 2 metros, non ten 40. Aquí falta un bocal moi grande. Isto é o típico bocal dunha mina de ouro romana. E o curioso é que as minas de ouro romanas funcionaban con agua, as cabales cavabanse con agua. E na parte de arriba, onde estaban os bocados estes das minas, sempre hai lagos, hai os estanques, onde tiñan auga, grandes estanques que abrían, conducían agua para aí, a base de botar agua e iban desgastando todo el. E aquí, conocedes a Sembra, a parte de alta da Sembra, aquí hai un lago, non sei se vedes aquí que se aprecia que está máis xa. Pero toda esta zona era a zona de inundación. Aquí para ese cabo, para montar eucaliptos, tiveron que facer moitos
moitos canales para desaguar. E ainda agora, que por certo é tanta auga, ainda con todo o tempo dos seguritos que non aparecen, pois toda esta zona era una posiblemente un depósito romano de agua para explotar esa mina romana. Isto, o trazado da autovía que van facer desde Barreiros hasta Castelo, collo de pleito. Faz así, totalmente. Cando se fixeron o estudio medioambiental non o detectaron. Iso ahora non o van poder facer, van ter que cambiar o trazado, e non é fácil cambiar aí o trazado, e o trazado xa é definitivo, a ver o que fan. Nós tamén isto que pedimos ao Patrimonio de Cultura, bueno, isto son os típicos foxos e parapetos, o sistema defensivo dos castros, é clarísimamente un castro, pero clarísimamente. Aí, como ver, o sistema, hai hasta 3 parapetos. Bueno, pois o Patrimonio incluiu no inventario como xacemento arqueolóxico que non saben o que é, unha cousa curiosa. Isto é a foto do embalse que hai arriba, onde levarían a auga para a explotación de minería. E, bueno, nese castro tan empinado hai cerámica, moinhos, todo o material aí. Outro castro de Villastrofe, outro castro que tamén que non é. Aquí hai varios recintos. Aquí non se ve moi claro, porque non todas as fotos, bueno, aquí se ve máis claro. Isto sería o castro, aquí tamén hai sistemas defensivos, isto sería un antecastro. Iso tampouco está inventariado. Isto é outro dos castros de rúa, isto se chama os castros, e aquí hai un foxo tamén. E, bueno, aquí hai unha caída hacia o río, e isto sería o castro. Isto tampouco, Patrimonio tampouco considera un castro. Este é o castro de rúa. O castro de rúa sería por aquí. A iglesia está aquí, por aquí. Cando fai uns anos, para 20 anos así, unha ampliación do cementerio, e sacar material arqueolóxico a montón. Ruíños, incluso hai un castilleiro, debaixo do castilleiro moito tempo, os restos arqueolóxicos deixaron salir ruíñas. Na iglesia hai unha plaquiña do Concello de Cervo que di en esta, que, bueno, as características da iglesia, e esta iglesia está levantada sobre un castro. Bueno, Patrimonio di que non é tampouco, para Patrimonio tampouco é un castro. E agora vamos xa ao castro da Atalaya, que é o que vimos falar. Esta é unha foto do Humberto, unha foto preciosa que hace de salir tamén. O tema do castro de San Cibrao empezou polo ferro este para ver paxo. Despois do prestige, hubo unha pasta para que había que gastar, e corriuselles poñer este edificio, que por certo, arquitectónicamente a mí parece un edificio moi bonito, pero que non tiña que estar posto. Este é o día que empezaron a excavar aí o castro para facer o observatorio dos páxaros. 2 anos antes de empezar a facer isto, Estua, o concelleiro do BNG de Cervo, deralle unha bolsa de cerámica que collera polos alrededores do castro, sobre todo unha cerámica que vamos ver despois que é terra circulata, porque xa se sabía tamén que se quería construir aí 3 edificios, ou se estaba falando, se empezaba a falar de que se iba a construir 3 edificios aí, e levouno a Patrimonio como prova de que aí había un castro, pedindo que se catalogase o castro, que se catalogase e que se impedise a destrucción do castro polo edificio. Eso que non fixeron o caso, pasaron de todo. O único que lle dixeron daquela fora que xa sabían, se levaba, mira, esta cerámica apareceu ali porque é un castro, pero xa sabemos que é un castro porque temos aquí a documentación do pexón que se está redactando e xa parece que toda a península é un castro. Xa o sabemos, non fai falta. Pero a pesar disso, non fixeron nada para protexelo. Igual que fan agora que siguen sin inventariar os xacementos, pois daquela non o quixeron inventariar. Na foto anterior, este é o día que empezaron a excavar, que como sabía que era un castro, cando xa levaba un pouco excavado, fun hasta ali, comprobei que salía material e avisei a chamar a Patrimonio, e ao día seguinte xa lle pararon a obra, e
e tiveron que facer unha excavación arqueolóxica. O Concello de Cervo, aquí estaba Santa, que estaba, non sei que era exactamente do Concello, pero estaba no xunto de goberno do Concello, está o arqueólogo que fixo a excavación e está o Xunto de Galicia, o delegado de Cultura do Xunto de Galicia, visitando as excavaciones que acababa de facer e financiar o Concello de Cervo. O arqueólogo fixo un informe arqueolóxico que leva ao Concello de Cervo, donde especificaba a importancia, a gran importancia do castro, do grande que era, e o Concello sabía que para facer calquer cousa na atalaya había que facer unhas excavacións arqueolóxicas, había que... O sea, sabía perfectamente que aquilo era un castro, porque, eles mesmos tuveran que parar a obra, a súa obra, do Observatorio de Páxaros, tuveran que fazer unha excavación arqueolóxica e a información dese estudio arqueolóxico lles estaba dicindo que había un xacemento arqueolóxico, un castro de gran importancia. Despois destas excavacións e destes informes, o Concello deu a licencia para facer estes edificios, sabendo plenamente, e eran os que o sabían, porque foron eles que pagaron os estudios arqueolóxicos, que era un castro. Este é o día que empezou, este é onde está ahora o esqueleto, a finca onde está o esqueleto, e este é as poucas horas de empezar a excavar, porque había un grupo de veciños que estaban en contra de que se estropease o castro, de que se fixase esos novos centros aí, e tan pronto había calquer movimento, nos avisaban. E isto se vedes que están empezando a trabalhar. Avisouse ao Patrimonio, Patrimonio mandou paralizar a obra. Bueno, esta foto a poño como demostración da obsesión dos constructores para que non se supera o que estaba pasando aí. O sea, había un cielo que impedía o acceso á obra, pero non chegaban, puxeron unha valla para que non se vise, non só que non accedese, senón que non vises o que iban a facer ali. Pareceu-lles pouco, e puxeron unha terceira barrera de chapa, además unha chapa a unha altura considerable, para impedir que xente curiosa como nós visen o que hai aí. Pasa que non se dan conta que as escaleras de aluminio son moi fáciles de transportar e, bueno, era cuestión de levar unha escalera de aluminio no coche, chegar ali a abrirla e subir e sacar a foto como está sacado este. Patrimonio mandara daquela unha orden de paralización ao Concello para que se paralizara a destrucción do castro, e desde Cervo a San Cibrao tardou 3 días en chegar. E chegou xusto cando un grupo de veciños, de xente, con coches, puxamos nun sitio onde estaban pasando os camións e non podían pasar, además nun sitio que destinado ao aparcamiento legalmente e tal, pero non podían pasar. E ao parar de circular os camiones, chegou a Policía Municipal para orden de paralización, e este é o momento que ele está comunicando ao constructor que ten que paralizar a obra. Bueno, despois tuvo que haber unha serie de excavacións arqueolóxicas que, bueno, isto eu non me vou meter, senón me dá algo de moito. E esas excavacións arqueolóxicas sacou que había un castro excepcional. Esta é outra foto de Humberto e está marcado en azul onde están as estruturas das cabanas do castro. Na Atalaya pasa unha cousa que fai que ser un xacemento totalmente excepcional. Todo San Cibrao e Atalaya é unha duna, que as dunas móvense moitísimo, a gran velocidade. E o que provocan as dunas é que todo se tape en moi poucos anos. Un castro normal que a mellor tardaría en caer as casas e en taparse a mellor 500 anos, pois aquí a mellor en 2 anos está tapado. E por iso é excepcional. E ademais, a area, como ten caldas, das conchas, un dos problemas que ten os xacementos arqueolóxicos en Galicia é que o suelo é moi ácido, e todo o material orgánico, incluso metales e todo eso, bueno, orgánico desaparece todo. En Galicia non hai esqueletos, ni nada. Ni madeira, ni nada, porque desaparece todo polo acidez do sol. Pero, como a area ten cal das conchas, baixa de acidez e aí conserva
todo muitísimo mellor. Todo o material que se conserva en area, por exemplo, osos e tal, que se poden conservar, que en outros sitios non se conservaron. E iso, a velocidade con que se tapou o castro e o feito de que rebaixar a acidez do terreno. Este é o castro de Santa Tecla. E o poño, porque vedes aquí, porque vou vos poñer as fotos das excavacións e os muros que se van ver, claro, é unha excavación que está sin consolidar. Isto está considerado e está feito para que a xente vexa bonito e original. Cando se excavou este castro, o que atoparon é desde esta raya para baixo. Vedes o que é en algúns sitios 10 centímetros. E despois, desde aquí para arriba, é reconstruído, é consolidado. Bueno, vedes, todo está así. Porque hai xente que, cando estaba o castro a vista, vía, é que non se ve, as casas que hai aquí, non se ve tan bonito como un castro. Ten en conta que o que ves nun castro, cando visitas un castro, o que ves é casi todo falso. Non existía, era reconstruído. E aquí en esta foto ves que ten o que é original e o que é reconstruído. Isto é outro que vedes. Vedes que realmente o que se conservaba é moi pouquinho. Que pode, ao mellor, desde 10 centímetros a 40 centímetros, 50 centímetros, máis non debe ser. E isto xa é a excavación da Talalla. Vedes que é pouco, pero é máis do de Santa Tecla. Isto é unha parte do castro que, bueno, a excavación foi daquela maneira, se entendemos nós, se fixeron algunhas barbaridades que puido afectar a conservación do que parece. Vou ir así. Bueno, o castro, o que pasa que isto tería, como non hai informes ni nada deso, non sabe o que é. Verdadeiramente o que sei do castro este da excavación é unha vez unha conferencia que hubo en Viladonga do arqueólogo que excavou e o que dicía era que urbanísticamente estaba moi ben pensado, hai rúas, hai camiños, as casas están agrupadas en as casas ou castros. Cada casa, cada cabana non é unha casa sería un grupo, un conxunto de cabanas e que están perfectamente estructuradas porque todas as portas van para o mesmo sitio, bueno, vedes os muros son bastante altos. En esta zona son dúas parcelas. Nunha parcela conservase moita pouca altura, pero hai outra zona que é esta, que se conserva hasta 1,80 m de altura. Iso é excepcional, non aparece en ningún castro que aparece a esas alturas das cabanas. Bueno, vedes que os solos estaban pavimentados. Isto é a entrada dunha casa, é o sistema de bisagras. As portas das casas tiñan unha pedra destas, tiñan un furao para poner o eixe da porta e un encaixe. Isto é un encaixe que... Desas aí vai, víanse varias. Este é un edificio moi grande, dos de maior tamaño, e aquí apareceron osos de balea, que traen algo moi interesante. Os arqueólogos que excavaron decían que como aquí estuvo habitado sempre, que podía ser medieval, que podían ser osos de balea medieval, que non sabían ese edificio tan grande se sería algún tipo de factoría baleeira, pero bueno, non ten sentido. Primeiro, se pones unha balea, tens que facer algo que faz na playa, non subes a Talalla a facer as cousas en medio da vivenda. Pero aquí apareceron osos de balea. Os osos e as conchas e todos estes materiales orgánicos mandanse a estudiar a León, a Universidade de León, que estudia, como é lógico, como é lógico, os materiales mariños que aparecen en todos os castros de Galicia, como é lógico, vanse a estudiarnos en León. Estudiarnos en León e eles din que esos osos mariños, esos osos de mamíferos, de baleas, que son de época romana, claramente, que non son medievales, que son romanos. O que demostraría
que en época romana xa se estaba utilizando a balea. Non sei se cazando, pescando, ou que sea, ou se eran as que paraban aquí, pero posiblemente, porque hai outros castros costeiros que tamén aparecen osos de balea. Posiblemente xa, de alguma maneira, xa se iban a cazar os castros xa cazaban baleas. Bueno, estos son as estructuras. Ese é ese edificio grande, que digo que aparecen osos de balea. Estos son os muros que teñen na Italia. Esa arqueóloga, esa altura, bueno, este de aquí era que tiña 1,80 m de altura, que eso é totalmente excepcional. Bueno, o castro é moi bonito, como ten as pedras e todo isto, poder reconstruir iso sería precioso. Bueno, paso así rápido porque vexades que hai... Aquí hai unha parte do xacemento en que aparece esta vez na columna, un linterna ou unha pedra traballada que non é típica de casa, e isto que vedes aquí, iso é formigón romano. Os romanos xa utilizaban formigón e ese suelo é de formigón. Bueno, eso que vemos con... Hai unha serie de cabanas moi grandes. Isto é toda unha cabana. O sea, unha dimensión impresionante. Esta sería outra. Bueno, sabedes que hai... que a pesar da barreira de para non velo, que tiñamos boas vistas para sacar as fotografías, e as escaleiras van moito xogo. Non parece un conche. Sí. A parte do que se escavou, se un dá un paseo por todo o que é a Atalaya, unha cosa que chama bastante atención é o bordo, que aparecen estes bloques de pedra. Estes bloques de pedra, se vamos a Atalaya, vemos as casas de cachetería, este tipo. As casas, incluso as casas todas, son estas construcciones con ese tipo de pedra non é, según un arqueólogo escollido, non é nada normal. Eso, a xente dicía que iso que posiblemente fose dunha edificación romana de gran envergadura, que eso non é para nada normal, e que o aproveitarían despois aí para levantar ese muro. Isto depois vuelve a temporada que era a mitad dele, pero hai moita diferencia desto que é o normal a este tipo de bloques. E tamén en ese mesmo temporal o que apareceu moi cerca desos bloques foi esta columna redonda, además moi longa, e iso sí que é romano. Os arqueólogos din que iso é claramente romano, e que os bloques esos posiblemente sea todo, e as columnas que sea de un edificio de gran importancia, que podía haber aquí para que haxa unha columna así de boa. Nesa conferencia que vos falaba, que era o arqueólogo que escavou, que son os únicos datos que hai nesa conferencia, para demostrar a importancia do xacemento arqueolóxico, falaba desta cerámica. Esta cerámica é terra sigilata. Chamase sigilata porque na base poñíamos un sello que o do fabricante. Estas cerámicas fabricabanse en todo o Imperio Romano. Como teñen o sello, sábense de onde son. E as había itálicas, había en África e hispanas. Había desta cerámica, había varios talleres, e como os romanos eran bastante cuadriculados, tiñan un catálogo e en todos os talleres que había, tanto os de Italia como os de Francia,
este tipo de cunca, pois facías ca mesma medida, os dibujos e todo isto, e cambiaban tamén os barnices, porque non eran as mesmas terras. Pero sabes perfectamente de onde son. E sábese, hai de todos os modelos, o sea, hai libros que te ponen todos os modelos de Torres de Plata que había no Imperio Romano. E según comentaba o arqueólogo que escavou, decía que os miles de fragmentos de terras de plata que apareceran na Atalaya chegarían para facer única e exclusivamente un museo de terras de plata en Galicia. O sea, que sería posible facer en San Cibrao un museo só desta terras de plata. E que aquí se atoparon de todos os talleres conocidos do Imperio cerámicos. E todos os modelos que se conocen, como se conocen, tamén estarían representados todos aquí. E a conclusión que chegaban a eso, decía, a conclusión que chegan varios arqueólogos é San Cibrao sería un porto de entrada, un porto romano, ou porto non porque non son exactamente portos os que había na época romana, porque os barcos varaban, pero sería un sitio de abrigo donde viñan a cerámica, posiblemente para levar para Lugo. O sea, que a cerámica que, por exemplo, Terras de Plata que hai en Lugo, posiblemente entrase, bueno, a xente di que entraba por mar porque todo o transporte se facía por mar. Ir desde Lugo hasta Roma era moito máis fácil chegar hasta aquí e ir en barco. Pois eso que ele demostraba só que con isto, con esta cerámica, era a importancia. Pero, evidentemente, non é esta. Aquí non aparece só cerámica de Terras de Plata, apareceu cerámica romana de todas as épocas, de todos os tipos, apareceu medieval, e apareceu castrexa, entón, o concheiro, no concheiro, escavaron o concheiro, sobre todo no Observatorio dos Páxaros, e o que fixeran ali, cando fixeran a excavación, foi facer unhas columnas, debían ter esta altura, excavaron, debían ter 50 por 50, embaláronas e mandáronas para estudiar a León, a Universidade de León. Con este concheiro, con esas tres columnas que se levaron, é impresionante a información científica que deron. Tamén houbera aquí unha conferencia de San Cibrao que viñeran os de León e estuveran explicando. Decían, por exemplo, que gracias a ese concheiro saben máis ou menos cantos anos durou, se estuvo botando aí a basura, as obras, e saben, por exemplo, cantos grados tiña a auga, non sei cantos anos dicían, se 500 ou non sei quantos botando aí, saben que temperatura tiña a auga en cada campo, porque resulta que explicaban que aquí hai, sobre todo, dos tipos de lapas, e hai unha lapa máis de agua quente e outra máis de agua fría, que se veía claramente desde o fondo, que era un do tipo, e que abundaba ao mellor 90% era de agua fría, despois iba cambiando e tal, e ao final do concheiro cambiar a temperatura. E, bueno, dá un moitísimos anos. Unha das cousas que máis me sorprendera a min, porque eu non sabía que había merluzas de 15 kilos, é que aquí atoparon varias espiñas de merluzas que tiñan 15 kilos. Que parece ser que sí que se hai, porque nunca vi unha. Outra, hai unha pieza excepcional, pero excepcional de todo, que apareceu na Atalaya, que é un machado votivo con escenas de sacrificio. No que é o mundo castrexo, Asturias, Galicia e Portugal, me parece que hai sobre 200 torques. Pero estos machados votivos con escenas de sacrificio, creo que só hai 100. O sea, e aquí apareceu, vou poñer despois. Os machados estos, bueno, unha cabeza de animal, unha vaca, un carrero, debe ser que é unha cabeza, os corpos, debe ser pensado, e vedes que hai aquí uns animales. Estos son vacas que levan a sacrificar. Aquí vedes tamén que hai aquí un bicho, aquí unhas personas levan uns bichos, e aquí hai un caldeiro. E todos estos aparecen caldeiro. En estos dos machados. E aparece tamén un toro.
a representación dos toques. Aquí, vedes o bicho, está aquí, bueno, está visto de arriba, vedes a vaca aquí, e aquí o caldeiro, e o que representan é un grupo de vacas, un grupo de xente que leva caldeiros que van a sacrificar as vacas e van a coller a sangre nos caldeiros. E iso, hai 5, só se conocen 5. E este é o que apareceu na Atalaya. E é o único que apareceu dentro dunha excavación arqueolóxica, os outros apareceron para casualidade. Isto é o Torques, non sei se o vedes, aquí está a perilla do Torques e isto é o Torques. Estos son as vacas, estos son veis como se traen os tornos, e estos son os caldeiros. É moi simplificado. Eu supoño que saben porque como teñen os fotos, se chegase a aparecer este primeiro, non sei se sabían todo eso, pero bueno, o curioso é este o outro lado. Hai xente que asocia estes machados, é algo ritual, para alguna ceremonia ritual. Mire isto, todo isto. Que os asocia cas almas castrexas. Agora, desde fai pouco tempo, está depositado no Museo de Viladonga. No Museo de Viladonga, un museo monográfico de Viladonga, e teóricamente non se expoñen materiales nada máis que de Viladonga. Teñen unha vitrina, medio aparte, donde de vez en cuando expoñen alguna pieza excepcional, e ahora que teñen exposta porque é auténticamente excepcional esta pieza. O sea, é máis importante esta pieza que un Torques, de que é mentira. Falando das aulas, nestas excursións que facía a miña familia ás playas no Bravo, un domingo, viñera aquí e aparecera fora isto que aparecera na Atalaya o algo raro, un forno, unha estrutura fenicia, unha cousa rara. Eu acordaba deso porque eu estuve ali dentro, non me acordaba de como era, pero sabía que aparecera no periódico, e cando foi o desto da Atalaya fora a Lugo, a biblioteca, e estuve buscando hasta que atopei onde aparecera o artículo. Con todo cando foi o tema da Atalaya, a xente falábamos deste achado do 75, e describía. E o que estaba describindo era un edificio que son as almas castrexas, ou as galaicas, ou como se queira chamar. Todo o que dicían os vecinos coincidía con un edificio destes. E, bueno, buscamos as fotos e tamén as fotos coincidían. Isto que é unha falsa bóveda que despois terra, aquí foi por onde o camión que deu marcha atrás e fundiu, pero iso tiña unha base moi grande pechada. A xente falaba que había unha habitación con bancos corridos, falaba que un nos decía hai que ver que pequeniña era a xente daquela porque as portas eran moi pequeniñas, e resulta que as almas castrexas teñen todas unha porta moi pequeniña, e bueno, todo parecía que indicaba que, bueno, que vese a bóveda, vese as lases que tapaban, remataban. Todo indicaba de que este edificio podía ser unha sala. As almas, cando nós dixemos, porque foi no 2008, que estábamos co batalla esta da Atalaya, nós deramos unha roda de prensa e dixéramos que aquí hai posibilidade de que na Atalaya haxa unha sala. Daquela, en Galicia, creo que había unha ou dúas, que se conocía unha ou dúas. E nada máis, se conocían en Portugal e en Asturias. Pero aquí non, a verdade é que nos chamaron todos, chamaron bastantes veces, que era imposible que houvese aquí unha sala castrexa, que iso tiña que ser outro edificio. Outra das cousas que conseguimos daquela foi de Fero, que tiña unha película Super 8, que facía un barrido e víase de pasada o edificio. Estas son tomas do Super 8. Aquí vese, por exemplo, isto que é un tellado basado daquela que está no ano 74. Esta entrada
chama a atención, por exemplo, esta pedra de granito que é negra e este dintel que é moi estreitinho. Eso digo porque despois vamos ver as fotos do que apareceu agora recientemente. E, bueno, vexe que hai unha habitación aí. As aulas galaicas estas, ou castrexas, son as edificaciones que están formadas con... son edificaciones que están semi-enterradas ou enterradas. Que se enterraban para que non escapase o vapor. Todas teñen unha especie de baixada, un patio, e despois teñen unha veres que hai unhas escaleras. Isto é a representación dunha portuguesa, que as aquí son algo distinto. Unhas escaleras para baixar, un patio que hai unha piedra con auga, a porta, unha habitación con bancos correios, a porta pequenininha, e aquí sería a sala de vapor, e despois un forno, donde quentaban, aquí o que facían era, quentaban cantos rodados. Aquí na porta esta hai unhas pías feitas de mochado de lousa, que tería algo, botarían ali as pedras quentes, pero faría o vapor. E esta porta pequeniña, sería para que non escapase o vapor, pero, bueno, a xente que máis estudiou o tema este das saunas, primeiro, bueno, a todo isto, como se comentaba que isto era unha copia, a primeira, porque sempre hai que copiar, sempre todo ten que vir de fora, que era unha copia dos baños romanos, que parece ser que ahora está máis que demostrado que son moi anteriores aos romanos e que non ten nada que ver con o mundo romano, ni con a cultura romana, ni siquiera con cuestiones higiénicas, que serían centros religiosos, sería para algún tipo de ritual, e que ten que ver máis cas creencias con cosas religiosas e con rituales que con cuestiones de aseo. Esta é outra representación de como serían. Estas, actualmente en Galicia, non sei se hai 5 ou 6, son moi escasas en Galicia. En Portugal non sei se son 13 ou 14 as que hai, e en Asturias tamén hai unhas cuantas, non sei se 7 ou 8 por aí. Bueno, que son plantas de varias zonas asturianas. Teñen a entrada, o forno, a primeira sala de vapor, veis que se repite sempre o mismo esquema. Bueno, esta é outra foto do 74, cando apareceron. Isto é a visita do presidente da Diputación do Lugo, porque aquí hubiera excavacións arqueolóxicas. Daquela non se sabía o que eran. Xa tiñan aparecido en Portugal as pedras formosas, pero non se sabía, non se tiña ni idea de para que eran esos edificios. E daquilo que se dixera era que se dicía que non se había escavo era Fenicia. E tamén aquí se dixera que era Fenicia. Bueno, aquí, agora, recentemente, unhas excavacións, volveu a aparecer o edificio deste do 74. Bueno, esta é unha foto dunha das salas. Esta sería a pedra formosa, o gran chanto. Falta por saber, porque está aquí atrás, se ten a portiña esa pequenininha, posiblemente. O que sí que se ve que ten os bancos corridos. Aquí vese que hai outra sala. E aquí, non sei se vai haber unha foto, vese onde vese o patio. E tamén, despois, aquí ainda non aparecera, aquí na cabecilla, apareceu o forno semicircular. O sea, corresponde totalmente cunha sala. É o mesmo, o arco corrido, a pedra formosa, e en ese sentido. Na foto que vos señalaba, sería o usado, é este o usado. A pedra que la negra que vos decía é este, e este sería. Por eso demostra que é o mismo edificio. Isto sería o patio, ou ten a pinta de ser un patio. Pero o problema é que posiblemente non sea unha sauna castrexa, senón que son dúas saunas castrexas. A de antes ven neste sentido e esta vai este. O sea, serían, nun principio, vai apuntar, está apuntando a que vai haber dúas saunas castrexas na Atalante. Bueno, nós, cando supemos todo isto, falamos con varios arqueólogos, saliu na prensa, todo este tema da sauna,
porque nós consideramos que o problema é que está nun sitio moi fastidiado, está en medio dunha carretera que por aí non sei que van a facer, ten o Concello desde logo ten moi fastidiado para saber o que hai aquí, para saber o que se vai facer con isto. Nun principio nós falamos ao alcalde e eles estarían a favor de cortar a carretera e facelo peatonal e escavalo. O edificio, estes dous edificios, é algo totalmente excepcional, pero excepcional se os muros de 1,80 m eran excepcionales, cando sacamos a salir na prensa, hubo un artículo da prensa que decía que na Talavera aparecera o primeiro lousado da época da Edade do Ferro que aparece en todo o noroeste peninsular. Este lousado é único, non hai ningún outro xacemento que se conozca desa época que non está por lousado. É totalmente excepcional. Decía claro, os veciños non poden pasar por aí, están cheos. Cando estaba excavando, parece ser que se juntou ali un grupo de veciños que medio protestaban ao arqueólogo e dixeron, salió isto aquí, ustedes saben que calquer concello de Galicia pagaría o que fose para que lles aparecera isto no seu porto. Isto pode ser un motor económico importantísimo. Estas saunas, que son típicas estas do noroeste peninsular, non hai ninguna, pero nin aproximado que se conserve como este. E máis, as saunas estas tamén as hai en outros puntos da península, non só en Galicia, e incluso de Europa. Ninguna se conserva como este. Ninguna conserva o lousado. E as fotos que se vían antes da bóveda e dos chantos é isto, o sea, era esta porta e era isto. O que pasa que aquí falta, porque isto xa estaba sobre a carretera. Aquí o asfalto estaba xa posto sobre isto. O asfalto, o cemento, o leite, estaba posto. E deberon, cando fixeron a carretera, pasarle unha máquina e sacaron os chantos que se vían na foto do BNC. Pero, os 74. Pero a conservación, en principio, vai a que está como estaba. O sea, é unha cousa totalmente única. E aquí estáse unindo un xacemento unhas características que non ten ningún outro en Galicia. Hai máis na Mariña deste tipo de castros tan grandes. A todo isto, a media das dimensións dun castro na Mariña é dunha hectárea. Os castros teñen unha hectárea máis ou menos. Os Fazogos ten bastante menos dunha hectárea, e hai algún que ten unha hectárea media, e a Talavera ten 6 hectáreas. O sea, é algo totalmente excepcional. Os arqueólogos o que din é que os castros nos territorios, había un castro grande, digamos, na capital, e despois había un montón de castillos sobre, o sea, salveiros, pero que había un central. E o castro central desta zona, claramente, é a Talavera. Hai máis castros grandes. Este é o Vicedo, o castro de Talavera. É tamén un castro impresionante. Todo isto, moi grande. Aquí hai unha terraza, aquí hai un recinto separado, e todo isto é un coxo tamén impresionante. Este, seguramente, na zona aquela sería o castro principal. E agora non sei por que xa o que me pasou. Bueno, a ver. Se non se ve nada, non sei. Outro castro tamén que é impresionante, que recomendo a todo o mundo que vaya a ver, porque ademais ahora se están talando os eucaliptos, é o Castro da Vela en Xove. Iso é impresionante. Este é un castro costeiro, pero que está nunha elevación a moita altura, e iso é unha auténtica cidade. Iso xa non é un castro, iso é unha cidade. Ten un montón de recintos, ten
unha cora principal, e despois ten varias terrazas que seguramente sempre onde estén as casas. E, bueno, esta é unha foto do 46. Isto é unha imaxe lida, esas que borran a visita. Isto está hecho de eucaliptus, o que no mapa non podes nada. Pero iso, a parte de arriba, e despois o castro, que hai varias terrazas, pero ten isto por aí. Todo isto é o castro. Por exemplo, aquí, este bulto que se ve aquí é unha mama. Dentro do mismo castro é unha mama. Este sería outro dos castros excepcionales costeiros da Mariña, xunto con a Tabal. Este sería outra imaxe desta líder que se ve, nos distintos recintos. Isto pode porque o recinto exterior, que en parte sí que se ve que é de pedra, non é un parapeto de terra, sino que se ve que hai pedra, que hai muro grande de pedra, ten 1,1 km de perímetro, o sea que a muralla de Luta ten 2 km, un kilómetro. Esta é a forma do 46 e esta é a Atalaya. Esos serían os 3 castros costeiros máis impresionantes e máis grandes que hai. E ora o aeroporto de Rozas ou en Xove están cortando os eucaliptus e a intención do Concello de Xove é tamén facer algo no Castro da Vela. Sabe que ten unha joya, unha auténtica joya. Os castros, os xacementos arqueolóxicos, que moita xente pensa que hai que escavalos, primeiro, un xacemento arqueolóxico, o que nunca se debe facer é excavar. Hai que intentar conservarlos sin excavar. Hai que excavar algún de vez en cuando para ter datos científicos e tamén para utilizarlo turísticamente, porque isto é un atractivo turístico e un potencial económico. Xa se verá si quen se leva ao aeropuerto é Cervo, con un castro excepcional, se lo levamos nós con o noso castro da Atalaya, ou se ao final son máis espabilados en Xove e acabas escavando outro. É unha pena que non estivera o alcalde, que non viñera e picalo un pouco a ver se se anima. Desde logo o alcalde ten un proxecto e que queren poñer en valor todo isto, e poñer en valor toda a segunda cuarta. Queren facer algo aquí, que ten un proxecto. Coa aparición da sauna, por exemplo, se este castro tuvese unha puntuación de 100, sobre un castro normal que pode ter o de 25, de 50 ou de 20, e este ten unha puntuación de 100, agora ao aparecer a sauna ten unha puntuación de 200. Pois é algo... ten moita importancia este xacemento arqueolóxico. Ora, o caso é, os políticos que teñen que facer algo para revalorizar isto, van ser capaces de facelo, ou vai pasar igual que pasou co aeroporto de Rozas, que non son capaces de verles o potencial que ten o patrimonio. E a xente, nos anos 40, a xente que se movía, que facía turismo, eran unhas minorías, era moi pouco, pero ahora é masivo. Aquí non nos convén tampouco un turismo masivo. Nos convén ter un turismo cultural, porque además é un turismo cultural que move moitos cuartos. E aquí, ao final, desgraciadamente, en cuestiones destes de patrimonio, acabase salvando as cousas se teñen un beneficio económico. Non vale só que teñen un beneficio cultural, teñen que ter o económico. Aquí hai un potencial, e a ver se somos capaces de convencer aos políticos do Concello, que parece que están convencidos, de Santiago, que hai que invertir e hai que facer algo aquí para que este sea o castro central da Mariña, porque desde que se escabe non se van a escavar máis, eso con toda seguridade. E bueno, nada máis.